que me parece unha labor social super interesante que fixeron coa xente dependente, que, bueno, todos os que temos o problema vivímoslo moi intensamente, ou calquer tipo de axuda que nos den é moi boa, e fixeron uns cursos cunha xente que prepararon ou están preparando, están facendo prácticas, axudándonos un montón coa xente que o necesita. E, bueno, que seguramente habrá moita máis xente que necesite, que sería moi interesante que seguiran con estas cousas e incluso, non sei, ampliaran, porque hai moita xente maior que o necesita, seguro que nin siquiera se entera de que existe, nin nada. E, bueno, me pareceu moi interesante, unha axuda moi grande, unha axuda social moi grande para a xente maior que está sola, e para que non está sola, pois é moi interesante para eles e máis para nós que os cuidamos, porque é unha dedicación completa e calquer tempo que nos poidan dar e calquer axuda que nos poidan ofrecer. Aparte, a xente moi maja, tratan a xente maior moi ben, é xente moi preparada, que intenta facer con moitísimo cariño. E, bueno, que eu quería agradecelo e pedirlle que sigan, si podes ver, si é posible.